tal? Son Susana Pedreira, son xornalista Onda Cero, son lectora e estou encantada deste convite para recomendarvos algúns dos libros que a mí máis me gustaron últimamente e tamén traio algún libro do meu fondo de armario que para mí xa son clásicos e que agardo vos interesen tamén. Libros que non deben faltar na biblioteca dun bo lector ou lectora en galego. O primeiro que vos recomendo é a última novela de Inma López Silva, O libro da filla, a ver se vedes ben, editado en galego por Galaxia, é a historia protagonizada por Elena Sánchez, unha muller que é xornalista e que parte dun punto pois incómodo porque ela decide investigar o caso de Fernando, que é un home condenado por agresión sexual á súa filla. El sostén que é inocente, así que xa vedes, seguro que ao longo de todas as páxinas, xa vos digo, vos ides replantexar moitas cousas e pensar que faríais vos, que decisións tomaríades nesta e noutras moitas historias que hai ao longo de todas as páxinas de O libro da filla de Inma López Silva. Tamén vos recomendo, é unha publicación recente de Calandraca, que como sabedes é unha editorial pontevedresa. Medio pan é un libro, é o título, e o que recolle é o discurso pronunciado por Federico García Lorca durante a inauguración da biblioteca da súa vila natal, que era Fuente Vaqueros. E ademais eu creo que esta edición a Lorca lle encantaría, porque o discurso está en galego, en castelán, en catalán e en éuscaro. Seguro que esa diversidade lingüística lle gustaría. E un discurso de 1931, pero moi actual, cheo de amor polos libros e polas bibliotecas. Tamén vos lo recomendo. E despois, no meu fondo de armario, para min, imprescindible, o único que queda é o amor, que é unha verdade incuestionable, e ao mesmo tempo é o título deste libro do sempre necesario Agustín Fernández Caz. Esta edición é estupenda, é de Xerais, e as historias de Agustín están acompañadas por ilustracións. Para min é unha xoia que non lle presto a ninguén, tedes que mercalo na librería. Despois, deixa a súa mensaxe despois do sinal dunha muller medio pontevedresa. Arantxa sempre defende que ela é de Marín, Arantxa Portavales, editado en galego por Galaxia. Esta historia xa se estreou en versión teatral en Donosti, había data antes da crise do coronavirus para a súa estrea aquí en Galicia, en Compostela. Mentres iso non pasa, podemos coñecer as súas mulleres, esas que falan da súa vida deixando mensaxes nun contestador, lendo esta novela maravillosa, que para mí xa é un fondo de armario imprescindible, que estou segura vai ser un clásico nas bibliotecas en galego. E por último, necesario, se non molestedes, Outra idea de Galicia, de Miguel Anxo Murado, para mí un dos mellores xornalistas e escritores galegos, e o que fai aquí nesta edición en galego de debate é, pois, cun estilo irónico e cheo de alta literatura, como sabe escribir Murado, desmontar os tópicos acumulados sobre nós, sobre os galegos, as galegas, sobre Galicia, tópicos que tal vez foron creando os que nos ven cos ollos de fora, pero tamén que fomos alimentándonos. Bueno, é maravilloso, é literatura da boa e ademais necesaria para coñecer a Galicia auténtica. Outra idea de Galicia de Miguel Anxo Murado. Con isto, eu creo que facedes unha compra ben xeitosa nas librerías de Pontevedra. Desfrutade das lecturas e desfrutade das nosas librerías.